Coincidindo co centenario da traxedia acontecida na Ponte de Cans en Nebra, familias, amigos e membros do BNG da comarca lembraron as vítimas cunha ofrenda floral no lugar onde aquel 12 de outubro de 1916 aconteceu aquela traxedia que rematou coa vida de 5 veciños que protestaban por un embargo insusto. Entre os atos que este ano se enmarcaron nunhas xornadas, cabe destacar a misa celebrada na Igrexa Parroquial de Santa María de Nebra, na lembranza das vítimas, e a ofrenda floral ao pé do monolito. En mi jardín hai unha flor, la máis bonita no tiene olor, e si lo tiene, yo no lo sé, vente conmigo, te lo diré. Yo te miré, y si me viste, yo no lo sé, dime morena, lo he de saber. Cando se cumpren 100 anos da traxedia, os mártires de Nebra foron lembrados nun simbólico acto, realizado na Ponte de Cans, onde fai un século foran asasinadas 5 persoas por defender o que creían de xustiza, ao protestaren por un incremento de tributos imposto polo goberno municipal. O acto, promovido por familiares de víctimas e o BNG, asistiron numerosos veciños e veciñas de Porto do Son, representantes do BNG da comarca e historiadores, entre outros. Estamos aquí para, a máis, lembrar as 5 víctimas, por máis os feridos que tiñeron esta estrada e que ben, ben, ben menos. Tamén teño que lembrarme da señora María Testemunha Directa. A deputada e voceira do BNG de Porto do Son, Ánxela Franco, apuntou da necesidade de recuperar a historia de Galicia, de reivindicar a dignidade do povo. Todos vós formades parte tamén do que é a historia de Cans, porque cada vez que viñemos aquí a recordalos, facemos parte da historia deste país e, por que non, recordamos tamén aos veciños que temos o dereito a defendernos contra as cousas inxustas. Por outra banda, moitísimas gracias tamén ás cantareiras, aos nosos gaiteiros, que xa temos seguidores. O que está claro é que esta terra sin gaiteiros non se quedará. E espero que esta ponte nunca se quede sin flores que recorden algo tan importante como é a loita da clase obrera. Pódese decir o que se queira, pero ao final é iso. É a loita da xente defendéndose contra a injusticia. Dame igual que sean os impostos dos concellos, que sean os gobernos civiles, que sea o goberno do Estado. E, bueno, creo que se de algo nos valeu estas xornadas, non limitar o acto de hoxe de vir á Ponte a traer as flores, pero que moitos de nós aprendemos cousas que nos van tamén a virar a vida desde outros prismas. O historiador Francisco Leira, que comezou a súa intervención cun poema do libro Longa noite de Pedra de Celso Emilio Ferreiro, destacou a importancia de lembrar este suceso que relacionou con outros acaecidos noutras partes da península. Protestaron por algo que consideraban injusto, o grito de morran os caciques. Viva a unión dos labregos e labregas, verbas que pronunciara Roque Maneiro Sieira, veciño daqui de Nebra, e polas que posteriormente foi xulgado por un tribunal militar. En definitiva, o que ocorreu aquí hai 100 anos é a imaxe do despertar dunha cultura democrática, dunha cultura cívica, da sociedade, da solidariedade entre quen se consideraban igual e que se estaba consolidándose nos albores do século XIX e comezos do século XX. O ato rematou cunha ofrenda floral e a entoación do himno galego.